Son as fotos do proxecto que gañou a 7ª edición do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. Felipe Romero Beltrán, que é o autor, capta en reducción o sometemento da policía aos inmigrantes indocumentados. Estamos no Pazo de San Marcos, en Lugo, na sala de exposicións da Diputación de Lugo. Estamos concretamente na exposición do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, na 7ª edición. Este ano ao Premio Galicia de Fotografía Contemporánea se presentaron moitísimos proxectos de uns máis de 40 países. Foi o ano que máis proxectos recibimos e desde o primeiro momento o xurado, que foron 7 persoas, tiñamos claro cual era o proxecto gañador, non só pola calidade técnica e estética, sino porque o que sempre procuramos é que a arte sexa comprometida e, por suposto, este é un dos traballos que merecía gañar este ano. Felipe Romero Beltrán traballa sobre todo co conflictos, un traballo sobre o sometemento e a reducción en concreto da Policía Española aos que chaman inmigrantes indocumentados. Esta mostra está dividida en 3 capítulos. Por un lado, as pezas que máis chaman a atención sempre, que son todas aquelas que beben un pouco das fontes da fotografía de moda, e para iso el escolle persoas indocumentadas dirixidas por un policía. Sería un pouco situarnos no lado do oprimido e non no lado do opresor, non? Por outro lado, temos que xuntamos, na posta en parede, xuntamos 2 capítulos. Un lado están as zonas quentes, que é cando Felipe Romero Beltrán fotografía todos eses espazos dos que son tirados os inmigrantes indocumentados, ou que chaman inmigrantes indocumentados, e son todas aquelas zonas donde a policía, os corpos de seguridade, detectan que hai moitos corpos, moitas persoas indocumentadas e comezan a peinar esa zona e automáticamente se baleira. E iso está mesturado con un terceiro capítulo que son extractos do propio manual, apropiándose non só dos textos, sino de imaxes que teñen moita relación con ese primeiro capítulo, pero son imaxes reais, son aquelas imaxes que utilizan os corpos e forzas de seguridade do Estado, deste Estado ou de cualquier outro, para oprimir certos corpos que son os que Felipe nomea os outros. O que eu fui sem ti, você non sabe. Ainda hai unha cuarta parte inédita, sería un cuarto capítulo que incluiremos no libro. Como sempre, o premio ten un libro que apresentaremos aproximadamente en abril.